A Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio pon en marcha un plan de recuperación do Parque Natural de Corrubedo para paliar os efectos do lume. Neste ecosistema, comezarán coa retirada de árbores queimadas. Así o trasladou esta mañá a Conselleira de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio en funcións Beatriz Mato, que se desprazou ata a zona afectada polos incendios do mes de agosto, acompañada polo presidente do Parque Natural, a directora xeral de Conservación da Natureza e a tenente de alcalde de Ribeira. Tal e como trasladou a conselleira en funcións, o pasado 7 de agosto declarouse un incendio no Vilar que queimou unha superficie aproximada de 45 hectáreas, 20 de zona arborada, 12 de vexetación na lagoa de Carregal, 8 de vexetación das dunas grises e 5 restantes de matogueiras e labradíos, preto dun 4,5% do total do parque. A conselleira en funcións engadiu que en menos de 2 meses despois do incendio xa se observa unha importante recuperación da vexetación orixinal, tanto na lagoa como nas dunas, dado que o lume só afectou superficialmente. Mato Otero indicou que a Xunta quere conseguir unha recuperación completa do espazo no prazo máis curto posible, polo que se van pôr en marcha unha serie de medidas, entre as que se atopa a retirada manual dos piñeiros afectados polo lume, a sinalización da zona e reposición das barreiras. A primeira dela é a curta e a saca manual dos exemplares de piñeiro afectados polo lume da zona das dunas grises e control da xerminación de novos exemplares. A segunda é a curta e a saca de piñeiros danados nos montes veciñais de Vilar e de Trumiáns, e labores tamén de rexeneracións mediante repoboacións. E, por último, a sinalización da zona e reposición das barreiras afectadas polo lume para evitar a alteración do chan por pisadas, xa que se trata dun espacio natural con unha alta influencia de visitantes tanto nas dunas grises de Vilariño como na lagoa de Carregal. Esta última, a da sinalización, pois pódese xa comprobar porque esta última medida xa está realizada e mesmo tamén contemplada. De xeito, simultáneo estableceránse unha serie de programas de control para minimizar os efectos dos lumes neste enclave natural, como o programa de seguimento da evolución da recuperación das dunas grises, con especial vixilancia contra a súa colonización por especies exóticas, o programa de seguimento da poboación do sapo de esporóns na charca do Vilar. O seguimento centrarase sobre todo na próxima tempada reproductiva para coñecer se os lumes produciron unha afección significativa que perxudique ao sapo dos esporóns. Tamén un programa de control de poboación do sapo de esporóns na charca de Vilar, que, por certo, hai que decir que este sapo está considerado como o anfibio máis escaso e ameazado de todo o noroeste peninsular, e este seguimento tense que centrar sobre todo na próxima tempada reproductiva para coñecer se os lumes produciron unha afectación significativa ou non que perxudique a esta especie. A conselleira apuntou que este verán houbo 69 incendios de máis de 25 hectáreas que arrasaron 17.676 hectáreas das cales 4.900 afectaron ao Parque Natural de Corrubedo e ao Parque Natural do Sures. A afección total que temos agora cuantificado dentro da Xunta de Galicia é en toda a comunidade de 17.676 hectáreas afectadas. A inmensa maioría destes incendios foron provocados pola acción humana. A tenente de alcalde de Ribeira agradeceu á conselleira en funcións a labor que durante todo o ano realizan dende o seu departamento na conservación deste espazo, onde se investiron dende o 2009 2,5 millóns de euros para a protección, conservación e posta en valor deste parque natural. Aproveitar a ocasión para agradecerlle a labor constante ao longo de todo o ano a Xunta de Galicia e a súa conselleira Beatriz Mato por ese traballo, esforzo e dedicación continua sempre con o noso Concello de Ribeira. Mostrado isto en esta ocasión pois este plan de presentación de medidas de recuperación despois das consecuencias sufridas polo lume no pasado mes de agosto. Dende a Dirección Xeral de Conservación da Natureza tamén activarán o programa de seguimento da evolución da superficie queimada, que incluirá a extracción da madeira queimada e o control da rexeneración, e por último un programa de seguimento da evolución da superficie queimada na lagoa de Carregal, para comprobar e controlar a posible afección de especies vexetais de especial interese.